Comezan as obras de transformación do antigo colexio do Cruceiro en Sanxenxo nun espazo lúdico. Ademais, esas instalacións tamén acollerán a parte práctica do ciclo de FP de Hostalería e Restauración que se imparte no Instituto de Vilalonga. O proxecto ten un orzamento de case 3 millóns de euros, dos que case 2 proveñen de fondos europeos. Que tal, saudos? A reforma estará rematada dentro dun ano. De contado, imos con máis detalles. Antes, titulares. Un condutor circula varios kilómetros en sentido contrario pola autovía do Barbanza. A Garda Civil de Tráfico abriu xa unha investigación para tratar de aclarar o acontecido. Por fortuna, non houbo que lamentar ningún accidente. Minuto de silencio en Pontevedra polo primeiro caso de violencia machista deste 2025 en España. A concentración tivo lugar na escalinata da subdelegación do Goberno. O caso de violencia de xénero aconteceu en Asturias. Un home de 72 anos asasinou a unha muller de 40. Rianxo dá luz verde aos estudos de detalle para a adaptación das aliñacións nos ámbitos Z5 e Z6 da urbanización do Pazo de Rianxiño. Este trámite permitirá desbloquear estas bolsas de terreo para poder edificar ali preto de 140 vivendas. O alcalde rianxeiro destaca a importancia deste acordo que se fai ademais nun momento no que a demanda de terreo para construir no municipio é moi importante. Hoxe nas novas tamén coñeceremos a nova programación do Museo de Pontevedra. A volta da Bienal destaca como o eixo da proposta expositiva para este verán, que se completará con mostras na primavera e no outono. Entre elas, salientamos a celebración do centenario da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra e tamén a exposición que vai recuperar a historia da fotografía na cidade no século XIX. Emeis vivirá o seu entroido o 1 de marzo. O Concello ten xa todo listo para os festexos deste ano, co gran desfile como prato principal da programación. Como todos os anos, premiaránse os mellores disfraces nas categorías individuais, parellas e de grupos. Son asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Garda Civil de Tráfico abriu unha investigación para tratar de aclarecer o acontecido na tarde de onte ao redor das 3:30 na autovía do Barbanza, onde un conductor, ao parecer, circulou varios kilómetros en sentido contrario. O 112 recibiu varias chamadas de outros conductores que informaban de que un conductor se incorporara á autovía en sentido contrario no kilómetro 38 desta vía, a altura de Palmeira, en dirección Ribeira. Por fortuna, non houbo que lamentar ningún accidente. Para comprobar a veracidade dos feitos e tratar de identificar o vehículo en cuestión, os axentes de tráfico botarán man das propias cámaras instaladas no vial. O condutor podería ser denunciado por condución temeraria. Dase ademais a circunstancia de que esta non é a primeira vez que se producen este tipo de episodios na autovía do Barbanza, na maioría dos casos debido a despistes dos propios conductores. Minuto de silencio en Pontevedra polo primeiro caso de violencia machista deste 2025 en España. A concentración tivo lugar na escalinata da subdelegación do Goberno. Ademais do subdelegado Abel Losada, no acto participaron representantes do Goberno local, encabezados polo alcalde Lores e da Deputación de Pontevedra co vicepresidente Rafa Domínguez. O caso de violencia de xénero tivo lugar en Asturias, no municipio de Langreo. Un home de 72 anos asasinou a unha muller de 40 de nacionalidade cubana e nai de 3 rapaces menores de idade. Logo de perseguila cun coitelo, acabou apuñalándoa diante de varias testemuñas. O varón foi detido acusado de homicidio e violencia de xénero. O subdelegado en Pontevedra salientou que a vítima é unha muller estranxeira asasinada por un home de nacionalidade española, polo que apelou a non identificar os asasinos de mulleres con colectivos de homes estranxeiros. Neste caso, pois tamén unha muller estranxeira, cubana, asesinada por un cidadano español. Recorda o caso que tuvemos recientemente na provincia de Pontevedra da muller marroquí asesinada en Moaña, que residía entre Vilaboa e Pontevedra. Non se pode relativizar a violencia machista, non se debe, eu creo que, volvo a repetir, miserable en termos éticos,
E, desde logo, tamén creo que é conveniente reflexionar sobre identificar ou tentar identificar os asesinos de mulleres con colectivos estranxeiros. Cando foi o caso de Fadua, eu dixen que tería pasado se o asesino fose marroquí e a muller asesinada fose española. Ahora diría o mismo que pasaría se o asesino fose cubano e a muller fose asturiana. A xuízo asociado unha asesoría da Pobra por un presunto delito de administración desleal e falsificación de documento mercantil. A Audiencia Provincial da Coruña acolle este mércores a vista na que a Fiscalía pide 7 anos e medio de prisión para a acusada por facerse con preto de 145.000 euros da empresa ás costas das outras socias. No período comprendido entre 2015 e 2020 realizou retiradas de efectivo das contas da empresa por un importe próximo aos 90.000 euros, así como transferencias á súa conta persoal e compras en diversos establecementos. Tamén se lle atribúe o desvío de fondos á súa conta de 2 comunidades de propietarios que xestionaba, así como a solicitude dun crédito a nome da empresa falsificando a sinatura da súa socia. Comezan as obras de transformación do antigo colexio do Cruceiro en Sanxenxo nun espazo lúdico. Ademais, esas instalacións tamén acollerán a parte práctica do ciclo de FP de Hostalería e Restauración que se imparte no Instituto de Vilalonga. O proxecto ten un orzamento de case 3 millóns de euros, dos que case 2 proveñen de fondos europeos. A reforma estará rematada dentro dun ano. Dentro de 12 meses, a transformación do antigo colexio do Cruceiro en Sanxenxo será unha realidade. O centro, con case 2.000 metros cadrados de superficie, converterase nun espazo con capacidade para actividades educativas e lúdicas. A planta baixa acollerá un espazo cívico para a rapazade maiores, con zonas de estar e biblioteca. Vai acoller, entre outras cousas, pois tamén un espazo para os pequenos, para os máis pequenos e tamén para os maiores, para persoas un pouco menos xóvenes, non? Que é pois un espacio para os xubilados que tanto reclamaban e se estuvo pois desde fai moitos anos para cá reclamando constantemente. No andar superior desenvolverase a parte práctica do ciclo de FP de Hostalería e Restauración que se imparte no Instituto de Vilalonga. Para que todas aquelas persoas que queiran traballar na restauración e nos hoteles que temos aquí en Sanxenxo pois se poidan formar aquí e ademais pois saben ustedes que hai un problema ahora mismo de falta de persoal e que están reclamando constantemente os hosteleiros e que o Concello de Sanxenxo xunto coa Xunta de Galicia pois apostaran por facer unha formación dual onde se van a implicar tamén os hoteleiros. Para nós é moi importante. O proxecto contempla a rehabilitación integral do edificio xunto coa posta a punto da contorna. É unha rehabilitación integral del edificio energéticamente que va a dotar de las últimas tecnologías y una urbanización amable en todo el entorno, mejorando ostensiblemente lo que nos encontramos actualmente aquí. Sí, vai ter parte xardinada, unha especie de urbanización bastante amable, vai ter incluso as zonas de lectura exterior. A actuación conta cun orzamento de case 3 millóns de euros, case 2 proveñen de fondos europeos a través do programa de impulso á rehabilitación de edificios públicos do Goberno Central. O millón restante aporta o Concello de Sanxenxo con fondos propios. As obras da Rúa da Santiña en Pontevedra entran na súa última fase. Os traballos están xa moi avanzados e se o tempo non o impide, en breve comezarase a formigonar a vía. Dende o Concello piden paciencia á veciñanza porque axiña din poderán gozar da rúa totalmente renovada. Prácticamente está acabado as arquetas de Unión Fenosa Distribución, que creo que quedan 5 por facer, e xa entra a obra nunha fase de remate, non? Que se ve todos os días como avanza, como que deixa definitivo, desaparecen, por tanto, todas as molestias, non? De estar aberto, con tubos, terra, etc. Non? Agora, se o tempo permite, non ven unha invernía dura, porque con chuvia non se pode botar o formigón, pois iso vai ir a un ritmo que, se ve medrar día a día. O Partido Socialista de Pontevedra urxe a que se arranxe dunha vez o antigo treito da N550 o seu paso polo lugar de Tilbe, na parroquia de Cerponzóns. Os socialistas trasladarán esta demanda da veciñanza da zona o vindeiro pleno e hoxe xa foi aprobada por unanimidade na Comisión de Mobilidade do Concello. Ademais das melloras e do reforzo da seguridade viaria, a moción dos socialistas tamén urxe o goberno local a solicitar formalmente ao Ministerio de Transportes a cesión deste treito da estrada.
Entendemos que é o momento oportuno para, en coherencia, reclamar tamén a cesión deste treito moitísimo máis pequeno, chega aos 300 metros escasamente, da Nacional 550 e resolver todos estes problemas que temos en Tilbe, ademais de protexer a Ponte Malvar dun xeito moito máis adecuado do que está neste momento. E, por tanto, a moción, digamos que ten como meta fundamental isto, pero sabendo que os procesos de cesión requiren dun procedimento e requiren dun tempo, pedimoslle tamén ao Goberno de España que adopte algunhas medidas tendentes a mellorar esa seguridade na zona. Rianxo dá luz verde aos estudos de detalle para a adaptación das aliñacións nos ámbitos Z5 e Z6 da urbanización do Pazo de Rianxiño. Este trámite permitirá desbloquear estas bolsas de terreo para poder edificar ali unhas 140 vivendas. O Executivo rianxeiro mostrou a súa satisfacción tralo acordo do último pleno, no que se aprobaron definitivamente os estudos de detalle para a adaptación das aliñacións nos ámbitos Z5 e Z6 da urbanización do Pazo de Rianxiño. Segundo explicou o alcalde Julián Bustelo, este trámite, que levaba anos paralizado, permitirá avanzar no proceso de edificación da dita zona. Unha aprobación definitiva que o que vai supoñer é desbloquear unhas áreas de terreo moi importantes. Estamos falando, para que todos nos entendamos, a parte de atrás do actual instituto, máis a parte dianteira, non? Entre o instituto e a urbanización que a día de hoxe existe ali. Entón, estamos falando duns terreos moi importantes nos que se vai poder construir ata 136 novas vivendas, además, por suposto, con todos os seus servicios, non? Pois viales, infraestructuras de saneamento, abastecemento, etc., non? O alcalde destacou tamén a importancia deste acordo, que se fai ademais nun momento no que a demanda de terreo para construir no municipio é moi importante. Creemos que é un paso moi importante, ademais de porque é un expediente que leva moito tempo xa pendente de sacar, no momento no que o facemos, e no momento no que ademais a demanda de terreo para construir e a demanda de vivendas é moi importante no noso Concello, e estas dúas bolsas, pois, nese sentido, pois, poden supoñer un importante avance nunha área, ademais, pois, chamada precisamente a ser un punto de crecemento para os próximos anos, non só por estas bolsas de terreo urbanizable, senón tamén porque ali está previsto a dotación de novos equipamentos, algúns deles os que vimos falando moito tempo, como o centro de día, e outros máis recentes como a residencia para maiores ali a carón do instituto, non? Entón, Bueno, xa temos data pro entroido en Meis, vai ser o vindeiro 1 de marzo. Coñecemos os detalles da programación logo da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O Consello da Xunta acordou na súa reunión de onte declarar como proxecto industrial estratéxico a iniciativa impulsada pola firma Congalsa para converter a súa factoría no polígono industrial da Tomada na Pobra nunha planta máis sostible, avanzada e automatizada. O proxecto presentado pola firma conta cun investimento de máis de 26 millóns de euros e permitirá a creación de 150 novos postos de traballo. A ampliación, que será levada a cabo en varias fases, permitirá a construción dunha nova nave e incluirá tamén unha estación depuradora de augas residuais. O proxecto prevé a posta en marcha de novas liñas que mellorarán os actuais procesos productivos coa adquisición de nova maquinaria máis eficiente dende o punto de vista enerxético con sistemas de economía circular. Tamén se prevé a instalación de placas solares e turbinas eólicas para autoconsumo que cubrirán parte do gasto enerxético da fábrica. E o PP de Boiro denuncia o mal estado en que se atopan as instalacións deportivas do Concello por falta de mantemento, ademais das deficiencias que presenta o céspede artificial no campo de Vista Alegre. Demandan arranxos nos pabillóns de Abanqueiro, Praia Xardín e o campo de fútbol de Valiño. Facéndose eco das queixas das familias, dos xogadores e das directivas dos clubs deportivos, o PP de Boiro denuncia as numerosas deficiencias que presentan a maior parte das instalacións deportivas do municipio. Destacan o mal estado do campo de herba artificial de Vista Alegre pola falla de mantemento. Acabamos de ver un bache
en este campo de fútbol, un campo de fútbol que foi envidia da comarca cando se inaugurou, e a súa falta de mantenimento, non se peinan os campos necesarios para que duren máis tempo, para que estén en perfectas condiciones. Ha habido un asentamento, non sabemos se é por un tema de augas subterráneas, bueno, pues un simple asentamento e hai un bache importante que pode causar lesións naqueles deportistas que utilizan estes campos de fútbol. O campo de fútbol de Vista Alegre, nos que estamos nestes momentos, o segundo campo de fútbol de herba artificial, está totalmente deixado de mantemento. Leva sin peinar, ni se sabe cantos anos. O campo de Olao, o primeiro campo de herba artificial que hubo no Concello de Boiro, parece unha moqueta. Un campo que xa tiña que haber sido sustituído fai 5 ou 6 anos, sigue as mesmas situacións e non sabemos para cando se va a sustituir. Os populares fan especial fincapé na situación en que se atopa o pabillón do Praia Xardín, cun muro en risco de derrube tras os últimos temporais. Hai un vídeo que ha corrido por as redes sociales estos días en que se ve claramente el riesgo de desplome de una pared que se movía muchísimo, ¿no? Lo más triste es que se ha trasladado a la gente que hacía patinaje esos días sin avisar y sin darles una explicación para el pabellón de Bealo. Pero nos hemos enterado esta mañana que la gente que va a limpiar allí, la empresa que va a limpiar, no tenía conocimiento de ese riesgo. Riesgo para sus trabajadores, quizá. La chapuza que han hecho durante estos días que ha seguido habiendo temporal, tengo las fotos que me han pasado los padres, es con 3, que se llaman sargentos, son unas herramientas de carpintería, aguantar de alguna manera que aquello no se desplomara. Oiga, eso es una chapuza. Señalice usted el tema, apuntálelo, tome una medida. A lista non remata aquí, senón que se refiren tamén ás eivas que presenta o pabillón de Banqueiro ou o campo de Bariño, no que se executaron uns novos vestiarios cun banco prácticamente inservible. Piden ao goberno municipal que tome medidas e asuma o correcto mantemento de todas estas instalacións, antes de que haxa que lamentar algunha lesión. Seguimos con outros asuntos. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza publica un álbum ilustrado baseado nos diarios de Xulio Silva. Presentarase este sábado en Ribeira co obxectivo de achegar a un público máis amplo as memorias deste ribeirense fusilado durante a ditadura pola súa labor sindicalista e de defensa dos valores democráticos. Este sábado verá a luz o álbum ilustrado sobre os diarios de Xulio Silva que ven de editar a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica. A publicación, que será presentada no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira, basease nos diarios escritos por Silva mentres estivo na cadea, reinterpretados a través das ilustracións de José Antonio Pérez, Pura Villar e Mónica Paula Montero. Coa edición deste álbum, a Comisión reivindica e achega ás novas xeracións a figura deste sindicalista ribeirense, detido tralo golpe de Estado do 36 e fusilado no cemiterio de Boisaca en xaneiro do 37. Foi unha proposta que fixeron para relembrar e poñer en valor a figura de Xulio Silva, un ribeirense que foi sindicalista, foi xornalista e foi asasinado pois co golpe de Estado no cemiterio de Boisaca. Ademais de recuperar o seu legado, divulga o contido das súas memorias, un documento de gran valor histórico. Baseado nas memorias que escribeu no cárcere que foron redactadas por José Antonio Pérez Fernández, este álbum ilustrado rescata a historia de Julio Silva, un barbeiro valente e comprometido coa idea simbólica e loita pola liberdade, a resistencia fronte á barbarie da Guerra Civil. Publicámonos tamén en un momento cargado de simbolismo. No ano 2025 cúmprese 50 anos da morte de Franco, cuya sombra oscura marcou a historia de España durante décadas. Medio século despois, seguimos traballando para que as feridas abertas pola represión, a censura e o medo poden cicatrizar definitivamente a través da verdade, da memoria e da reparación. Ademais desta publicación, a Comisión anunciou a convocatoria do primeiro certame da Memoria Histórica do Barbanza. O certame está aberto a propostas dirixidas a todos os niveles educativos, dende infantil ata secundaria e formación profesional. Os traballos deben de estar datados en galego, ser orixinais, inéditos e non xerados con inteligencia artificial. Categorías, pódense presentar en 3 categorías. Hai unha categoría de ensaio ou investigación histórica relacionadas coa guerra, desde a Guerra Civil ata a Transición. Un segundo, que é un traballo literario, onde entran relatos, microrelatos ou poemas sobre memoria democrática, e un terceiro, que é audiovisual, pequenos vídeos de entre 1 e 5 minutos, non? 3 categorías distintas. O proceso de presentación deben enviarse ao noso correo, que estará oportunamente, digamos, publicitado, antes do 30 de maio do 2025, acompañados dun texto explicativo, non? Evidentemente, para garantir a imparcialidade,
os autores deben identificarse con pseudónimo e enviar os datos nun sobre cerrado separado, non? Haberá premios para os 3 primeiros clasificados en cada categoría, de 300, 150 e 50 euros respectivamente. A Deputación de Pontevedra converte a creación contemporánea e reivindicación de figuras e iniciativas culturais da historia recente en protagonistas da programación deste ano no Museo de Pontevedra. O vicepresidente do organismo provincial presentou hoxe o programa do Museo para este 2025 xunto coa directora da entidade, Ángeles Tilve. Rafa Domínguez destacou a volta da Bienal como o eixo da proposta expositiva neste verán, que se completará con mostras na primavera e no outono. Entre elas destacan a dedicado ao centenario da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra na primavera e a que recuperará a historia da fotografía na cidade no século XIX, que abrirá as súas portas en outono. Mais aló das exposicións, no 2025 o museo mantén tamén a súa vontade de participar en debates contemporáneos con xornadas e seminarios que abordan temas de actualidade. É o caso do seminario Mulleres, Feminismos, Canon ou das xornadas de educación que este ano recupera tamén o museo. Va a estar marcada sin duda por la Bienal, que va a ser un acontecimiento muy importante desde el punto de vista cultural, artístico y turístico, en el que hemos recuperado la Bienal más antigua de la península ibérica para que los pontevedreses vuelvan a disfrutar de una exposición de arte contemporáneo después de que se haya suspendido hace 15 años. Por lo tanto, yo creo que ya solo eso es un éxito. Pero además, no solo las exposiciones culturales y artísticas, sino la cantidad de reuniones científicas, de publicaciones científicas. Emeis vivirá o seu entroido o 1 de marzo. O Concello ten xa todo listo para eses festexos, co gran desfile como prato principal da programación. Como todos os anos, premiaránse os mellores disfraces nas categorías individuais, parellas e de grupos. O entroido de Meis xa está marcado en vermello no calendario. Na vila hai moitas ganas de troula logo de que a edición do ano pasado tivera que cancelarse por mor do tempo. Este ano as actividades vanse condensar no sábado 1 de marzo. Ás 5 da tarde habrá unha concentración nos arredores do pabillón municipal de deportes e comenzará o desfile ata aquí, ata a Praza de España. Como todos os anos vai a ser un desfile que ven pola Rúa do Centro, pola Avenida de Cambados e a Rampa da Feira, e acabará nunha festa na propia Plaza de España, onde tendremos animación a cargo do DJ que ven habitualmente, que é Master Discoteca Móvil. No Concello fan un chamamento á participación da veciñanza nesta xornada, inscribíndose pro desfile nas categorías individuais, por parellas ou en grupo. Un xurado será o encargado de determinar cales son as mellores propostas nas diferentes modalidades. O xurado, que vai a estar composto representantes de concellos da contorna, como vai ben sendo habitual, se valora o disfraz, pero tamén o desfiles. O xurado vai a estar durante o desfile polo medio da xente para valorar a forma de desfilar, porque veñen comparsas e veñen grupos que teñen as súas coreografías. Unha cita que, como non podía ser de outro xeito, ben ateigada de premios. De 300 euros, 200, 150 para os grupos de adultos, as parellas de adultos 120, 100 e 80, falo de primeiro, segundo e terceiro, individual adulto 80, 60 e 40, grupos infantil 200, 150 e 100, parellas infantil 80, 60, 40. O que hai que sumar nas categorías infantís vales agasallo de diferentes importes para mercar nunha libraría. Pois co entroido en Meis imos rematando por hoxe as novas. De contado o programa Falemos. Máis actualidade en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.